¡Publica y galega! Estamos ante un nuevo recorte social. Como recorte social fue a reforma laboral. Como recorte social fue a reforma das pensións, hoxe pretenden privatizar as caixas de aforros, porque as caixas de aforros son un símbolo dun modelo económico distinto ao modelo neoliberal que están implantando ao beiro da crisis. Hai que pensar que a caixa de aforros é o maior patrimonio empresarial común dos galegos e das galegas, e que é un instrumento financiero preciso para a recuperación económica e para sair desta crisis. Nos estamos hoxe aquí concentrados, ou fixemos as concentracións diante da delegación do goberno e diante do Banco de España, porque nestes momentos simbolizan claramente o que son os impulsores da privatización das caixas de aforro. É significativo que Comisións Obreiras e UGT, que veñen de asignar un pacto social, eles din, para contribuir á saída da crisis, curiosamente nese pacto social non se trata para nada aqueles temas que podan molestar o capital financiero. Por que, nun momento como este, donde é tan importante erguer un sector público que apoie o tecido productivo, que apoie as familias, que axude precisamente a sair da crisis, por que non tratan un tema como é a privatización? Por que non tratan realmente sobre o control do sector financiero? Se realmente queren presentar alternativas reais á saída da crisis. Cando a ministra Salgado anunciou o 24 de xaneiro que o goberno central tiña en marcha un paquete de medidas que iba a aprobar por decreto, unhas medidas que concernían as caixas de aforros, concretamente solicitar que o core capital das caixas de aforros fose máis elevado que os dos bancos, dun xeito claramente discriminatorio e arbitrario, nos avisamos que tiña como obxectivo simplemente forzar a privatización das caixas, que non era un problema de solvencia nin viabilidade, que era simplemente unha intención clara de urxir a privatización das caixas, a súa saída a bolsa e con transformación en bancos. Nos dixemos daquelas que moito nos temíamos que se as caixas de aforros galega podía cumplir un requisito de core capital do 9%, pois se lle iba a requerir un 10%, e que se conseguía cumplir ese 10%, que o Banco de España e o Goberno Central iban a elevar un 11%, porque o objetivo final sempre foi a privatización e non ganar en solvencia a nova entidade. Pois hai que decir que en estes momentos, despois das últimas medidas tomadas, Nova Caixa Galicia se aproxima a ese 9%, que era o ratio menor de core de solvencia que iba a requerir o Goberno, e que ante esa decisión dos órganos de goberno de Caixa Galicia de seguir, e de Caixa Nova, de seguir sendo unha caixa de aforros, o goberno se anunciou que lle vai a requerir un 10, que como moito nos temíamos, iba a ser a súa conduta, non? Iba a ser sempre requerir máis do que se poda cumplir, insisto, para privatizar. Bueno, lógicamente, calquer país para o seu desenvolvemento futuro e para ter unha autonomía e unha soberanía real necesita contar con recursos económicos e con mecanismos financeiros propios, non? Polo tanto, nese sentido, as caixas de aforros cumplían un papel moi importante, ou tiñan que cumplir un papel moi importante como apoio que é o autogoverno galego e esa autonomía financeira necesaria. Se se camiña pola vía que pretende o goberno español de privatización, isto está atacando, pois, directamente o propio futuro, evidentemente, das caixas, pero está tamén atacando o que é a capacidade de autogoverno de Galiza. En estes momentos o goberno central está dicindo que este paquete de medidas ten como obxectivo eliminar a restricción ao crédito que están lastrando a recuperación económica. Hai que decir que esta medida que vai anunciar o goberno vai a conseguir o efecto contrario. O G20 e o Consello Superior de Basilea anunciaron, cando se puseron en marcha as normas Basilea 3, que iban a ter un período longo de transición precisamente para evitar que esas medidas de maiores exigencias de capital ás entidades puderan lastrar a recuperación económica. Por lo tanto, o período de transición estaba pensado para evitar precisamente a restricción ao crédito, que non houbera maior restricción ao crédito. E o que está hoxe impulsando o goberno con esos requerimentos exagerados de capital, de core capital, as caixas de aforros, é conseguir unha maior restricción do crédito por unha parte e por outra parte insistir que o obxectivo sempre foi a privatización.